Eu son Mabel Rivera, son actriz dende hai... perdín a conta. Había moitos anos que non traballaba no Centro Dramático, entón neste terceiro acto ten certa gracia, non? Que me toque volver un pouco ao momento que foron as orixes desta casa, que é o teatro público. Todo o que está aí plasmado ten que ver con nós, coa nosa propia experiencia, coas nosas vivencias, coas nosas emocións íntimas e profundas. Entonces, son eu, pero é tamén o meu personaxe. A maneira en que elas foron capaces de extraer de nos, o sea, de espremernos como limóns, a hora de facer propostas. As propostas sempre son delas e sempre as dirixen, as reconducen para o propio interese do espectáculo.